Imos aprender como se fai esta trampa para aves. Coñecida como panterlo, a súa elaboración comeza recollendo os materiais, como este bimbio, chamado francés. Neste caso, valerémonos así mesmo dunhas canas invasoras, que preparamos. Despois, buscamos algún salgueiro, como este, do que extraemos unha galla e un par de varas. Cos materiais preparados, procedemos a fender un treito de cana. Ao estar listo, axeitamos dúas varas de salgueiro, adaptándoas ao tamaño requerido e labrándolle as puntas. Acto seguido, furamos os extremos das canas abertas, o que permitirá encaixalas ao salgueiro facendo un cadrado. Nas esquinas deste, pasaremos 4 corres, xuntándoos ao medio e posteriormente atándoas entre sí. Sobre esta estrutura básica, iremos superpoñendo canas en parellas, ata que quede rematada. Neste punto, sería preciso tecelas con cuidado ás beiras, procedendo a cortar os extremos saíntes cando estean listas. Así, tras furar unhas aperturas, encaixamos a galla á base, procedendo logo ao tallado do detonador. Por último, só faltaría preparar o soporte, sobre o que quedaría atado por un fío, dando con isto por rematado o panterlo.